Tras o desastre da campaña do pasado ano que durou apenas 10 días, os mariscadores de Noia volvían esta mañá con cautela a faenar. Unha vez no mar, comprobaron que o estado dos bancos era incluso mellor do agardado, con abundante berberecho de terceira e cuarta e ameixa xapónica. O berberecho e a ameixa xapónica ben. Hai berberecho de terceira, máis do que queríamos, máis berberecho de cuarta, xa dixemos, e a xapónica colleron todo o mundo os topes, ou casi todo o mundo. Ainda a nós, os da flote, sobrou uns media hora, por non dicir unha hora. Pero bueno, a ver, non sei se baixaremos media hora ou non, pero bueno, a xapónica e berberecho ben. O que non hai é babosa, nin fina, porque con este rastro de berberecho tampouco se colle. Pero bueno, as perspectivas non eran tan boas, como non había tanto berberecho de terceira, parecía, está crecendo moi ben, a ver se vai crecendo, colleron casi todo o mundo os topes de berberecho e máis de xapónica. E bueno, agora depende dos precios, se van ben, pois bueno, faise un bo xornal, todo vai depender agora dos precios. A pesar das chuvias das últimas semanas e da baixada da salinidade que provoca o baleirado do encoro do Tambre, o marisco resistiu especialmente nos bancos de aflote e non se rexistrou apenas mortaldade. E, a ver, a pé afectou, a flote sí que non afectou nada porque estaba todo o berberecho vivo, non afectou nada, pero a pé sí que afectou, e ver se non veñen tantas riadas, e máis, aí se fan o protocolo do embalse de Naturgy, do Tambre, porque que non vacíen beixamar, que vacíe pouco, que vacíe pouco. Na pleamar, cando enxe a marea, que ven salinidade, pois que vai vaciando máis. Iso é o que pedimos, que non vacíe en beixamar, se non baixa a salinidade, e máis hai arrastros do molusco de berberecho e da ameixa. A pesar de que esta primeira xornada chama ao optimismo, dende a confraría son aínda prudentes á hora de valorar como evolucionará a campaña. Iso sí, agardan que se alongue polo menos ata despois do Nadal, para aproveitar a alza da demanda e dos prezos durante estas